1.000 euros correspondientes a contratos menores del mes de setembro do ano pasado cunha empresa que está investigada judicialmente na operación Pokémon por presuntas irregularidades nas adxudicacións recibidas por parte do Concello de Lugo. Consideramos moi preocupante que esta empresa siga sendo asidua das contratacións directas de obras do goberno actual, acadando cando menos 24 contratos menores por un importe total de 358.178 euros. Somos que temos nos constancia, eso non impide que haxa máis. E sendo mayoritariamente a unidade tramitadora do Departamento de Ingeniería, o mesmo departamento que redacta os informes justificando o pago destas facturas sen motivar porque se recorre a esta empresa e non a outra. Os contratos menores non precisan pasar o proceso de licitación pública por tratarse de obras por cantidades que non acaban 50.000 euros, pero xa levamos tempo denunciando abusivos.